Os comerciantes de Ribadumia comezaron a súa andadura como asociación presentando a súa campaña de Nadal. Dende Ribadumia Agárdate queren incentivar as compras nestas festas. Para iso, levaron a cabo un concurso de decoración para os establecementos da localidade. O primeiro que hai que señalar é que a Asociación de Comerciantes de Ribadumia Agárdate está a facer un traballo moi importante. Deles parte un pouco a idea deste primeiro concurso de escaparates daqui de locales do Concello de Ribadumia. E, pois son 3 premios en metálico, que eu creo que, pois é o que se trata de fomentar de que, pois que o comercio local, pois cada día que tiña máis auxe. O gañador deste concurso foi a Óptica Bea, a segunda posición a obtivo Cravimoda e o terceiro posto foi para Bricosalnés. A esta campaña tamén se sumou o Concello premiando os veciños que mellor decoraron a súa fachada. En ambas categorías repartíronse preto de 1.000 euros en premios. O goberno local sumouse para apoiar o comercio de proximidade. Potenciar, dinamizar, poder estar ao lado, sobre todo, que eu creo que é o máis importante de todas estas pequenas empresas, de todo este pequeno comercio, porque eu creo que neste momento de crisis, neste momento tan duro económicamente, eu creo que o que hai que apoialos é crear novas iniciativas e ao mesmo tempo fomentar que haxa esa promoción, ese movimento económico que todos necesitamos. A Asociación Ribadumia Agárdate conta na actualidade con 40 asociados. A idea deste proxecto era darse a coñecer entre os negocios da zona e incentivar as vendas. A idea deste concurso é iso, digamos, crear unión entre todos os negocios de Ribadumia, de todas as parroquias, de calquer sector, pois para que todos xuntos medramos pouquiño a pouquiño, sobre todo nestes tempos. A campaña de Nadal completouse cunha recollida de xoguetes dende o Concello e a Asociación agradeceron a participación dos veciños. Os bonecos serán regalados agora aos nenos e nenas con máis necesidades.